Boas tardes a todos. Antes de nada, quero agradecer ao Consello da Cultura Galega tanto, en primeiro lugar, a organización deste encontro, porque, bueno, Guido Areoso é un sitio no que levo vinculado xa 4 anos e que o que lle teño moito aprezo, e simplemente que pensen niso xa, en organizar un encontro deste tipo xa me parece unha boa idea. E en segundo lugar, por invitarme e pensar en min para estar aquí. Eu titulei a charla Un territorio prehistórico baixo a area, porque realmente eu, e bueno, penso que todos que estamos aquí o pensamos, ata certo punto é o que é. Guidoiro Areoso é un territorio prehistórico que está sepultado baixo a area, que está prácticamente inalterado, ou moi pouco alterado, desde época prehistórica. Moitos supoño que xa coñeceredes, un illote que se sitúa en esa posición, dentro da ría de Arousa. Tedes aquí unha perspectiva diferente, tomada desde o monte da cidade en Ribeira, coa illa de Arousa ao fondo. Esa mancha areosa que se ve aí, e as rochas que hai por detrás. Apenas ten 600 metros de longo, por 300 metros de ancho no seu punto, 200 metros de ancho no seu punto máis ancho, e está dividido en dúas metades. A metade norte é unha duna móvil, a típica dúa areosa, e a metade sur son un montón de afloramentos graníticos mesturados con unha duna vexetada e aparentemente estabilizada, e unidos por un pequeno istmo que actualmente nas mareas vivas xa chega a converterse, as mareas vivas chegan a convertelo en dous illotes diferentes. A pesar de que hoxe en día sexa un illote, existen bastantes indicios que nos levan a pensar que en época prehistórica estaba unido ao continente. Isto é así porque a reconstrucción do ascenso do nivel do mar desde a fin da última glaciación, supoño que saberedes que nas glaciacións a acumulación de xeo nos polos reducía o nivel da auga nos mares, e se calcula que probablemente na última glaciación chegou a estar ata 100 metros por debaixo do nivel actual, o nivel do mar. Na fin da última glaciación o ascenso foi moi rápido, pero se calcula que aproximadamente hai uns 7.000 anos se estabilizou entre 5 e 7 metros por debaixo do nivel actual. E estivo prácticamente estabilizado a esa altura ata hai 4.000 anos. É dicir, todo o que chamamos o neolítico e o calcolítico, entre o 5.000 e o 2.000 antes de Cristo, para redondear, o mar estaba estabilizado a esa altitude. A partir dese momento sufre un brusco ascenso ata hai 3.000 anos en que se estabiliza de novo durante un pequeno tempo a uns 4 metros por deba-, 3, 4 metros por debaixo do actual, e durante a Idade do Ferro, ou na fin da Idade do Ferro, volve a ascender ata a época romana, donde se sitúa a un metro máis ou menos por debaixo do nivel actual. E a partir dese momento comeza o ascenso final ata a cota actual. Parece ser que hai algúns indicios que mesmo falan de que na Idade Media o nivel do mar pudo estar un pouco máis alto que na actualidade. Eu tanto xa non coñezo. Pois ben, nesta perspectiva, Guidoiro Areoso moi probablemente estaría unido ao continente. Con un nivel de entre 5 e 7 metros por debaixo do actual, pois esta liña azul máis clara é a que marca a liña de menos 5 metros na actualidade. Como vedes, non só colle o areoso, senón que tamén colle o Guidoiro Pedregoso, un sitio onde tamén hai constancia de materiais prehistóricos na actualidade, pero como o seu nome indica é un sitio máis estabilizado, non hai duna e parece que a erosión nel non afecta tanto como na actualidade, como no areoso. Entón, nesa perspectiva, moi probablemente no neolítico e no calcolítico, o illote, ou polo menos o que pensamos, puido estar unido ao continente. Pero a partir da Idade do Bronce, non sabemos en que momento, e iso non o vamos poder saber nunca con precisión, se converteu nunha illa e deixou de estar ocupado, polo menos de ser explotado directamente, de estar habitado. Entón, isto nos permitiu que moi probablemente todos os Xacementos arqueolóxicos estean moi ben conservados e moi pouco alterados, algo que non pasa no continente. Aquí, polo cultivo constante do terreo, van estar moi alterados. No illote non. No illote parece que están moi ben conservados e mesmo parece que moi pouco tempo despois do seu abandono foron sepultados directamente por unha duna, pola formación dunha duna. Co cal, temos prácticamente ese, o que eu chamei no título da comunicación, ese territorio prehistórico selado pola duna e sepultado por ela. Bueno, perdón, que me olvidei de... O problema fundamental é a forte erosión que sufriu o illote nos últimos anos. Tedes aquí unha evolución e que supoño que despois Ramón vos falará máis en detalle de todo isto. Reduciuse moito tanto a duna como o volumen de area nas praias. E esta erosión provocou tamén alteracións moi importantes nos xacementos arqueolóxicos, alterándoos, degradándoos, poñendo á vista cousas que antes non se veían, provocando problemas de conservación moi importantes neles. Por eso, digamos, se teñen convertido en algo tan famoso nestos últimos anos. O sitio coñécese desde os anos 80, a fines dos anos 80 se realizaron tres campañas de excavación de investigación financiadas pola Xunta de Galicia, dirixidas por Manolo Rey, naquel momento, por motivos persoais ou polo que fose, deixou de realizar investigacións no lugar e realmente non volveu a sair a ser investigado ata o ano 2011, cando o descubrimento dun dolmen que logo vos amosarei no perfil do illote, nos levou os arqueólogos da Xunta de Galicia alí e a documentar que non había só un, sino que había varios xacementos arqueolóxicos novos e a construir, coa colaboración e a financiación, de feito, do Servicio Provincial de Costas do Goberno de España, que son os titulares do dominio público marítimo terrestre ao que pertence o illote, a construción dun muro de protección para unha das mámoas para evitar a súa destrucción. No 2013 fíxose unha campaña masiva de recollida de material arqueolóxico, de cerámica, osos, e tamén se conseguiu recuperar moito material que foran recollendo aficionados no illote durante esos últimos anos, porque ese ano realmente apareceu moitísimo material arqueolóxico na superficie en dos paleosolos. Logo vos amosarei algún. No 2014 localizouse un cuncheiro ao pé da mámoa esa do perfil, que tamén logo vos amosarei, e tomamos unha serie de mostras en colaboración con investigadores da Universidade de León que se dedican a estos temas. Tomamos unhas mostras no cuncheiro e no ano 2015 a Consellería de Cultura financiou unhas sondaxes arqueolóxicas valorativas no lugar. Que é o que temos no Areoso? Pois no Areoso temos nestos momentos coñecidas cinco mámoas, estos círculos máis grandes, de diferentes formas e tamaños, dúas grandes áreas de concentración de material arqueolóxico, unha na praia sureste e outra na praia na zona do istmo, para resumir, e dentro desta última apareceren dúas estruturas cistoides moi claras, outras dúas que apareceron nas sondaxes este ano menos claras e unha terceira posible, unha quinta, perdón, posible, que localizamos hai 2 anos, pero que simplemente se veían dúas pedras, que intentamos excavar este ano, pero que hai tanta area e como está en zona intermareal que non fomos os arqueólogos que realizaron a intervención non foron quen de realizar. Non é que no resto da illa non haxa nada, é que está sepultado pola area. Moi probablemente, se aquí hai restos arqueolóxicos, moi probablemente todo por aquí vai seguir habendo. Non sabemos aquí, neste lóbulo areoso, se realmente é solo area ou debaixo tamén hai restos arqueolóxicos, e en toda esta zona, que como está sepultada por máis dun metro de area, non se pode ver nada, pero donde seguramente tamén vai haber materiais arqueolóxicos. Mesmo non sería descabellado pensar que pueda chegar a existir algún outro monumento megalítico completamente sepultado aquí. Nestos momentos non o sabemos, pero non sería descabellado pensar. Bueno, vou vos ir amosando algunhas das imaxes. A verdad que os monumentos megalíticos son bastante peculiares. Esta, unha das mámoas que chegou a excavar José Manuel Rey no nas súas campañas de investigación a comezos nos anos 80, realmente é casi unha maqueta dun dolmen, un dolmen moi pequeniño con un túmulo enano, é que non chega a ter 6 metros de diámetro, algo bastante pequeno e bastante extraño para o que coñecemos polo menos no que coñecemos habitualmente no continente. Despois está esta Mámoa 2, que estaba completamente enterrada na area. El realmente, como había material arqueolóxico, realizou unha serie de sondaxes arqueolóxicas para ver como era a estratigrafía e onde localizaba materiais, e na sondaxe donde lle deu máis materiais, ampliou en área, con tan boa sorte que excavou no medio desta estrutura arqueolóxica, que é unha mámoa tamén única e rarísima, da que non coñecemos paralelos tampouco no continente, que como vedes é un pequeno montículo de pedras e na zona central unha especie de estructura central formada por pedras de mediano tamaño que forman o que sería a sepultura. A sepultura que estaba completamente baleira, o arqueólogo pensa que probablemente foi baleirada de forma ritual, e os materiais arqueolóxicos esparexidos arredor dela. Entre esos materiais arqueolóxicos hai cerámicas de todo tipo, moi decoradas, nunha tradición que, bueno, que coñecemos como cerámicas tipo peña, por unha tipoloxía claramente calcolítica, máis ou menos, para redondear, entre o 3000 e o 2500 antes de Cristo. Aparece tamén algo de material lítico, como machadas, coitelo, bueno, láminas ou coitelos xeométricos. A carón desta mámoa dúas, no 2011 localizouse esta terceira cámara megalítica, como vedes tamén unha cámara megalítica máis ou menos clásica, nestos solo se ven as lousas e unha serie de pedras por diante que levan a pensar que eso é o restos do seu túmulo e que está situada practicamente a carón da excavación que fixo Manolo. Esta línea de plásticos que vedes por aquí marcan o límite da excavación que fixo el e está a menos de, creo recordar que a menos de 8 metros da sondaxe arqueolóxica. Máis ou menos donde está nesta foto da excavación dos anos 80, donde está este rapaz. Daquela estaba completamente sepultada pola area e era imposible de ver. A perda da area na praia ao longo destes anos deixouna á vista. A cuarta mámoa é este dolmen bastante espectacular que se ve no cantil que forma o illote contra o mar, xa bueno, no outro lado do illote. Un dolmen poligonal, alongado, e que non o podemos asegurar, pero que pensamos que non está saqueado, é dicir, que foi sepultado pola duna e que nunca foi alterado pola man do home, aparentemente. Desgraciadamente, o mar xa lavou a metade do seu interior, co cual só nos queda metade para excavar, se algún día o conseguimos excavar. A parte do dolmen se ve moi ben toda a liña de pedras que forma a coiraza e todo isto que hai arriba é material depositado polo vento a través da formación de duna. Había unha quinta mámoa, a mámoa veíase así prácticamente desde o 2004, estas fotos son do 2007, que cando a vimos nós por primeira vez. No 2011 estaba toda a estrutura vista, se veían as lousas da cámara, moitas delas caídas, e un círculo de pedras que delimita o que sería o seu túmulo, pero a acción do mar acabou por erosionala totalmente e así como se veía no 2013. Se vedes aquí esta pedra, esta punta desta pedra, esta punta desta pedra. En 4 anos, en 6 anos, perdón, desaparecera máis de metro e medio de area. Realmente, de area e de depósitos. Realmente a erosión foi moi rápida, ou a desaparición de terra foi moi rápida ao longo destes anos. Aparte, como vos dicía, hai material arqueolóxico esparexido por todas as praias. Polas praias que por onde se ve, porque a acción do mar, a medida que vai lavando a terra, deixa á vista estos que chamamos paleosolos ou solos antigos, donde está depositado o material arqueolóxico, e nel hai abundante cerámicas, sobre todo, e restos de fauna, cunchas, osos, tamén se localizaron algúns osos humanos que non sabemos de onde proveñen, porque estos forman parte do material arqueolóxico que se recuperou dentro que recuperaron os aficionados. Algúns destos paleosolos teñen unha grande extensión, pero, bueno, non sei se logo Ramón vos comentará algo, parece ser que teñen formación distintas e isto que pensábamos que era un paleosolo igual é outra cousa, pero aquí aparece tamén moitísimo material arqueolóxico, todo polas praias, e, como vos digo, como no resto hai duna, non podemos saber se siguen ou non. Na excavación que fixo José Manuel Rey, aparecera tamén un nivel, este nivel de excavación, por riba da mamo, é dicir, cando a mamo xa fora abandonada e cando se formara incluso un pouco de depósito sepultándoa, houbo unha ocupación posterior en cronoloxía mamo, claramente, aparte, mesmo as cerámicas son claramente posteriores, aparecen cerámicas campaniformes, destas típicas, con estas decoracións típicas, aparecen incluso dos punzóns de cobre, e, como vedes, esta distribución da cerámica aparece é un nivel de ocupación clarísimo que non ten nada que ver coa mámoa, e tamén apareceu un pequeno cuncheiro neste lateral, donde apareceron tanto cunchas, fundamentalmente de ostra, de mexillón e de lapa, como osos de típico vaca, porco, cabra ou ovella. Non se pode distinguir arqueolóxicamente se é cabra ou ovella, porque os osos son moi parecidos. Pero non é isto o único que coñecemos, este único cuncheiro que coñecemos. O mar acabou lavando este muro de protección que se fixo a carón da mámoa 4, a mámoa do perfil, aquí tedes a tapa. O mar acabou lavando a base do perfil e apareceu aquí un grande cuncheiro, aquí se pode ver, e aquí tedes unha foto de detalle impresionante, de en casi 50 centímetros de altura, un depósito macizo de ostras enormes, actualmente xa non existen, todas así, deste tamaño, abundante tamén lapa, hai raspas de peixe, hai pinchos de ourizo e material arqueolóxico, sobre todo cerámicas. E está pousado directamente, isto que vedes aquí son as pedras da coiraza da mámoa. Está pousado aparentemente, non o excavamos arqueolóxicamente, tomamos unha serie de mostras, pero non conseguimos distinguir que haxa un depósito de terra previo entre o cuncheiro e a mámoa. Parece que está literalmente pousado sobre a mámoa. Non vos lo comentei, o cuncheiro que excavou Manolo Rey ten unha datación de entre o 2200 e 1900 antes de Cristo, bastante coherente con esa cerámica campaniforme e posterior a mámoa 5, pero tamén temos indicios de que hai ocupacións posteriores. Esta cerámica é unha cerámica de tipo Cogotas. Cogotas, verdad? Exactamente, unha cerámica tipo cogotas moi típica na meseta, que pertence xa ao bronce probablemente. Que en el caso de que en algún momento no se haya podido excavar el yacimiento, pero lo hayamos registrado, tenemos acceso a una parte de la información. Otro ejemplo, bueno, similar, la mámoa 3 que presentaba también anteriormente José Ignacio, lo mismo, ¿no? El mismo procedimiento con ese resultado. ¿Qué podemos hacer, por ejemplo, con estos modelos? Os traigo dos ejemplos. Una de las cosas que podemos hacer es tratarlos como si fuera el terreno, como lo hacen los geógrafos, hacen un análisis geográfico a partir de él. Para ver la erosión, podemos aplicar, como yo he hecho aquí en este ejemplo, un estudio de hidrografía para ver la erosión. Bueno, esto sería la ortofotografía, sería el modelo del terreno, las altitudes en diferentes colores. Esto sería un modelo de pendientes que también nos permite comprender cuáles son los puntos más pronunciados y más vulnerables. A partir de todos estos datos tenemos un modelo de longitud del flujo de agua. Porque claro, aquí estamos viendo que tenemos, por ejemplo, una erosión marina, pero también hay que tener en cuenta que hay una erosión del agua de lluvia cuando hay tormentas y demás, ¿no? Entonces, el tema es muy complejo y podemos modelizarlo de muchas formas. Y aquí, por último, lo que hemos obtenido es un modelo de los caudales de agua que van cayendo y en qué zonas están afectando más. Con esto que tenemos una herramienta para comprender mejor cómo puede evolucionar el yacimiento. Pero otra cosa también que podemos ver, que es bastante interesante, es lo siguiente. Podemos comparar, como hemos salido distintas veces a lo largo del año, entre 2013 y 2014, al terreno, hemos hecho distintos modelos de los yacimientos en distintos momentos. Entonces podemos comparar cómo han evolucionado esos modelos, o sea, esos yacimientos, a partir de este análisis digital. Aquí lo que tenéis es la MAMUA 3, un perfil de septiembre de 2013. Lo que tenéis aquí en el perfil sería el ortostato de cabecera y el terreno como estaba en septiembre de 2013. Mismo yacimiento, misma situación, marzo de 2014. ¿Qué ha pasado? En vez de erosionarse, lo que ha ocurrido es que ha habido una redeposición de sedimentos. Y aquí es algo que también es interesante y podemos ir al debate, ¿no? La erosión, o sea, antes, como mostraba José Ignacio, en 4 años se ha ido mucho, pero no es una variable continua, o sea, no se están erosionando continuamente. Hay cambios, hay eliminación de sedimentos, pero hay redeposición. Entonces, es un tema muy complejo. No todos los yacimientos del islote se comportan igual y no en todos los casos la erosión es igual. Yo os estoy mostrando esto, a lo mejor mañana hay una tormenta y se va todo al carajo. Y ha sido en un solo evento. Entonces, bueno, aquí lo que vemos, se ha redepositado ese sedimento, incluso prácticamente hay aquí 50 centímetros de reposición de arena. Septiembre de 2014, se ve muy mal por la superposición de líneas, pero ¿qué ha ocurrido? Vemos que se ha erosionado respecto a marzo, pero prácticamente no ha sufrido cambios respecto a lo que había en 2013. Es decir, en prácticamente un año no ha habido grandes cambios. Esto que veis aquí, esta línea por detrás del ortostato, no son realmente sedimentos, sino que corresponde, como veis aquí, a la vegetación. Claro, nosotros al hacer el modelo estamos reconstruyendo todo lo que está en las imágenes, con lo cual, pues la vegetación también influye. Entonces, en este caso, habría que obviar esto que no corresponde propiamente con una redeposición. Pero más allá de verlo en un perfil, lo que nos interesa realmente es analizar esto de una perspectiva más compleja, ¿no? Y para ello lo que hemos hecho, lo que estamos haciendo, es este tipo de análisis, ¿no? Se trata de la vista de los modelos de septiembre y marzo, la situación del yacimiento de la MAMUA 3 en septiembre de 2013 y marzo de 2014, y comparamos, analizamos cuál ha sido el cambio que ha sufrido el yacimiento. En este caso, como os he dicho, lo que ha habido ha sido una redeposición. En azul muy intenso tenemos lo que no se ha movido, lo que no ha sufrido cambios, es decir, los ortostatos no se han movido para nada, y cuanto más intenso el color verde, más deposición de sedimentos ha habido. Es un poco por mostraros qué tipo de producto estamos obteniendo. En este caso, la evolución ha sido positiva en el sentido de, bueno, se ha cubierto el yacimiento. En el caso de haber sido negativa, habría sido lo mismo. Habríamos tenido qué zonas se han erosionado más, qué zonas son más vulnerables y quizá podríamos haber tomado la decisión, bueno, pues mira, interesa, aunque haya poco dinero, interesa excavar este yacimiento por estos motivos o esta zona de este yacimiento que vemos que es la que está sufriendo más en este momento. En cualquier caso, vaya, lo quiero decir, y voy ya con las conclusiones, voy viendo tiempo. 3 minutos. Perfectísimo. Me sobra. Las conclusiones que os comentaba, ¿no? Un poco para resumir todo y también yo creo para fomentar el debate, ¿no? Importante, contextualizar Guidoiro en el contexto gallego y atlántico europeo. O sea, no nos podemos quedar en Guidoiro, está pasando lo mismo en otros sitios. Sí que es cierto que Guidoiro ha de constituir una prioridad, por los motivos que todos conocemos, por su excepcionalidad, su concentración y demás, pero hay que contextualizarlo más allá de su propia entidad, ¿no? Hay que buscar estrategias adaptadas, tanto de investigación como de gestión. En el caso que os he presentado del proyecto, la fotogrametría se presenta como una técnica de bajo coste y efectiva para seguir la evolución de los yacimientos. Vaya, hace falta un software especializado que los sea gratuitos, hace falta un equipo fotográfico y un equipo topográfico básico que cualquier centro de investigación puede disponer de él, ¿no? Como digo, la erosión de Guidoiro es compleja porque no es continua y no es siempre del mismo tipo, ni en todos los yacimientos, ni los mismos factores. Este tipo de herramientas y las cosas que podemos ir haciendo, por un lado, permiten preservar digitalmente estos modelos, ya quedan registrados y por lo menos hemos salvado esa parte, y sobre todo nos permiten tomar decisiones y discutir como hoy estamos aquí para ello, ¿no? Y lo que sí que queda claro que este tipo de técnicas y análisis que os he presentado son una solución parcial para el conocimiento. Evidentemente, lo ideal, como siempre, es Poder excavar y sacar toda la información que nos interesa. Pero vaya, distintas perspectivas que tenemos que poner en común, ¿no? Y nada más. Muchas gracias. Estamos aquí haciendo el baile de... Tamén cambio. Bueno, pues, vamos a mirar o tempo. Pois, bueno, moi buenas tardes tamén. Evidentemente tengo que empezar por agradecer el estar aquí. Sobre todo porque, bueno, yo creo que soy de todos los que van a hablar hoy, soy justamente el último en desembarcar aquí en la isla. Es decir, hay gente que lo conoce desde hace mucho tiempo, y más que yo, como se acaba de ver. Y precisamente, bueno, el proyecto que voy a contar un poquito en lo que estamos haciendo, pues hay mucha gente implicada. De hecho, prácticamente toda la mesa está participando en este proyecto y algunos más. A Elías, bueno, le eché el anzuelo porque como estaba tan ocupado, pero bueno, más o menos digamos que el contacto lo mantenemos. Y justamente también porque es un proyecto, evidentemente, ahora se ha puesto de manifiesto y es un poquito lo que voy a incidir, lo bueno de hablar después de más gente, de que es un sitio muy, muy complicado y hay muchísimas variables. Evidentemente yo ya me puedo ahorrar la localización y demás, ya sabía que iban ellos antes, entonces ya sabemos dónde está, y ya os han mostrado sobradamente con muchos detalles cuáles son los problemas que tenemos en este caso, ¿no? Unas tasas de erosión muy elevadas, ¿no? Aunque el proyecto en sí tiene, bueno, unas serie de objetivos más concretos, más específicos, más técnicos, yo lo voy a reducir un poquito a esto, ¿no? Es decir, plantearnos la pregunta es ¿por qué? ¿Por qué las tiene, no? De cara a hacer después una gestión, y lo que acaba de contar Elías y Iñaki, dice, vamos a preguntarnos primero por qué, ¿no? Y en los casos de los sistemas, claro, no son fijos, ¿eh? Justamente un poquito yo voy a enlazar mucho con lo que ha contado en los anteriores, sobre todo Elías, las variables, el número de variables que entran en juego en el funcionamiento de un sistema como este son muchas y las escalas temporales también. Así que no solamente el por qué, sino que tenemos que saber desde cuándo, ¿eh? Y es la única forma en que podamos hacer alguna predicción, es decir, y hasta cuándo, ¿no? Y podamos tomar alguna medida, ¿no? Y ahí nos vamos a ir un poquito más hacia atrás también y planteando, dice, bueno, si vamos a aprender cómo funciona, averiguar lo más posible sobre cómo funciona este sistema, vamos a extenderlo también a cómo era, ¿no? Y cómo ha cambiado, ¿no? Desde la primera presencia humana. Un poco el esquema sería este, ¿no? Sabemos qué situaciones tenemos ahora y queremos, bueno, predecir, en el sentido de la gestión y de la prevención, qué va a pasar, ¿no? Y ahí, pues, nos tenemos que ir hacia atrás. Tenemos una escala documental, que es la que vamos a ver ahora un poquito, ¿eh? Intentaremos ahí a ver qué respuestas o qué datos podemos encontrar y luego nos iremos bastante más para atrás, ¿no? Pero al final tenemos ahí todavía un montón de interrogantes que son los que intentaremos ir eliminando. Bueno, ¿a qué nos fuimos lo primero? Pues al documento gráfico que tenemos. Tenemos una serie bastante larga, con unos hiatos, pero de fotografías aéreas de distintas fuentes, ¿no? Los voy a pasar bastante rápido porque, bueno, para no entrar en los detalles, pero nos podemos ir hasta el año 45, que es el vuelo más antiguo. Cuando uno se pone a analizarlo, ahí tenemos un trazo rojo, que va a ir cambiando, lo que se puede cartografiar, que es la superficie vegetada de la duna y, sobre todo, del lóbulo norte, que es el que os ha descrito Iñaki, que es ese lóbulo básicamente arenoso, que no está anclado, ¿no?, directamente sobre un sustrato rocoso prominente, aunque sí tiene, digamos, unos bajos. Bueno, pues cuando uno se pueda analizarlo, resulta que, bueno, los sistemas costeros son sumamente dinámicos, hay muchas variables que intervienen ahí. Pero Areoso parece que hasta en eso quiere destacar, ¿no? Porque resulta que ese lóbulo tiene un dinamismo terrible, ¿no? Ese lóbulo no solamente experimenta unos cambios de perfil, una acumulación, unos retrocesos o un balance sedimentario, sino que tiene una tendencia a presentar un movimiento, ¿no?, rotatorio con una magnitud que realmente se sale un poquito de lo normal, ¿no? Un poco siguiendo esta secuencia, lo que empezamos a ver es que aparte de esa rotación, bueno, hay algún punto crucial que justamente ahí hace el año 2000, que es cuando se produce esa rotura, esa desconexión. De los sistemas dunares norte y sur, y a partir de ahí, bueno, ya no vuelven a conectar. Podemos seguir observando cómo se mantiene un poquito todo ese sistema de rotación y que progresivamente se va reduciendo lo que es la superficie dunar de ese flanco, de ese lóbulo norte. Vale, así podíamos seguir, por bueno, hasta el año 2014, y en que disponemos, bueno, pues de distintos tipos de vuelos, y ya en el año 2015, en que ya aplicamos algunas de estas técnicas, aquí también gracias a Patricia, tenemos una ortofoto que hemos sacado este mismo año. Bueno, si contamos toda la secuencia, que a lo mejor al ver las imágenes seguidas no se nota tanto, pero aquí tenéis los distintos episodios, los que se observan muy claramente esa tendencia, esa rotación, y llamaría un poquito la atención estas dos posiciones ocupadas en los años 80 y 84. Y además se observa muy bien el retroceso especialmente intenso en todo el flanco occidental, que por el libro, morfodinámicamente, es el más protegido, es el que tiene más bajos, es el que cualquier rompiente de una ola se rompe, es el que cuando llegas allí dices, no, aquí no va a pasar nada. Y ese es el que ya nos saca un poco de las casillas porque dice, resulta que este, el más protegido energéticamente, es el que experimenta las tasas de erosión mucho más elevadas. A partir de ahí parece que, bueno, y ya una vez que se ha producido la desconexión, además de mantenerse la rotación, pero con un ángulo mucho mejor, mucho menor, con una variación mucho menor, sí sigue manteniéndose el retroceso de ese flanco, de todo el flanco occidental, con un poco menos, mucho más intenso, más llamativo en este lóbulo norte, en el sector sur se mantiene y es el que ha ido exponiendo, evidentemente, esa mama 4. Y ahora parece que en los últimos años, a lo mejor, da la sensación de que ha quedado una especie de equilibrio dinámico, ya las pérdidas de sedimento son un poco menores. Sí, sigue manteniéndose alguna, pero ya en los últimos años parece que se ha estabilizado aquí en el flanco occidental. Bueno, con lo cual nos encontramos que tiene pues un movimiento, evidentemente, una dinámica muy, muy alta, que ha conllevado una erosión, ha sido un 30% aproximadamente, lo que se ha reducido la superficie de la duna vegetada en ese lóbulo norte. Bueno, en principio esto ya nos lleva a pensar una cosa. Todo ese movimiento, igual que os ha mostrado Elías, evidentemente como en algunos sitios, claro, la arena de esas playas, esos sistemas se está movilizando, pero normalmente no desaparece, sino que está circulando en un sistema en respuesta a una serie de variables ambientales. Una de las primeras hipótesis era decir, vale, parece, y es lógico, que si tengo una rotación hacia el este, tengo que trasladar sedimento hacia ahí, con lo cual lo tengo que sacar de aquí. Eso implicaría entonces una reducción del volumen del prisma sedimentario y podría favorecer la erosión. Y lo contrario, cuando rota hacia el este, hacia el oeste, perdón. Lo que ocurre es que fuimos un poquito más allá, ¿no? Y vuelvo a insistir en esta posición del año 84. ¿No? Nos pusimos a ver también, dice, bueno, ¿y qué está haciendo ahora? ¿No? Vamos a intentarlo en alta resolución, a intentar un seguimiento, ¿no? Porque tenemos una serie de periodos, son fotos fijas, a veces no sabemos qué condiciones, no sabemos si hubo un temporal, no sabemos qué condiciones de marea, qué dirección de aproximación de oleaje. Es una foto y es muy difícil llegar a ese nivel de detalle. Entonces vamos a intentar, pues será el objetivo, un seguimiento de alta resolución, utilizando precisamente la fotogrametría, ¿no? Ya, bueno, hemos podido, pues, obtener una ortofoto y un modelo digital de toda la isla, no con el nivel de detalle que trabaja Elías, sino de todo el conjunto, para poder monitorizar un poquito qué está ocurriendo, cómo se mueve, ¿no? Bueno, y aquí tenemos, por ejemplo, un resultado de dos campañas LIDAR, ¿no? entre abril y julio. ¿Y qué es lo que hace? Pues lo que veíamos que hacía, efectivamente. Entre abril y julio, todo el sistema se ha desplazado, ¿no? y ha presentado, pues, una tendencia a rotar hacia el este, ¿no? Estos colores naranjas y rojos son pérdidas de sedimento, sin embargo, ya todos los demás colores, amarillos y verdes, son acumulaciones de sedimento. Y aquí tenéis, pues, también dos perfiles. Es decir, ese lóbulo sigue manteniendo esa pulsación, esa rotación. También simplemente destacar, si os habéis fijado, en todas las imágenes, aunque el lóbulo se movía, la duna estaba vegetada, y en sitios en los que hace 20 años no estaba la duna. La capacidad que tiene de estabilización en un ambiente tan húmedo como el del noroeste es muy rápida. Cualquier sistema dunar se puede acumular y enseguida es colonizado, muy rápidamente colonizado, y eso ayuda precisamente a fijar a fijar el sedimento, salvo que tenga un input energético más alto, que puede ser un temporal, una altura de ola. Vale, así que tenemos esa transferencia, sigue haciéndolo. Vamos a ir un poquito más allá, dijimos, vamos a hacer entonces, vamos a ver cómo es ese fondo arenoso que tengo entre el islote areoso y el rocoso. Así que hicimos una batimetría y conseguimos una representación cartográfica de detalle de cuáles son los fondos sedimentarios que tenemos ahí, al oeste de Areoso. Bueno, y aquí se puede ver muy claramente la existencia de dos estructuras sedimentarias que además caen sobre un talud que está marcado por una falla o por una fractura, aumenta mucho la profundidad, y estas estructuras que se ven aquí son la progradación de esos lóbulos, y que aquí coincide perfectamente. Bueno, podemos ver lo que se observa, la disposición de esos sedimentos que se ven ahí en la fotografía. ¿Qué pasa? Que resulta que este lóbulo, esta estructura que tenemos aquí, solamente se ocupó en el año 84. Cuando nos vamos a las fotografías anteriores, no aparece, no existía. Con lo cual, esa pulsación tan marcada que hay entre el año 80 y el año 84, aparentemente es una anomalía en el comportamiento normal de este islote. ¿Por qué? Será una de las cuestiones que hay que averiguar. Pero lo que parecía al principio, decía, ah, ¿qué magnitud tiene? Dice, no, al tener la batimetría nos dimos cuenta de que era una cosa excepcional, rara, y que había ocurrido después de el último dato que tenemos, que es el año 56. Y fuimos más allá, dijimos, vale, ¿cómo es la estructura? Estamos viendo la superficie con la batimetría. Hicimos entonces perfiles acústicos, una serie de perfiles para conocer cuál era, intentar conocer la estructura interna de esa sedimentación. Bueno, estos son los perfiles que, bueno, nos revelaron que había, ¿no? Este es el perfil número 1, y este es el perfil, bueno, el número 5, que atraviesa justamente esa posición. Bueno, ¿qué se ve? Que todo ese sistema, durante esas pulsaciones transgresivas que estuvo explicando un poco Iñaki, como esto es una tendencia a crecer hacia el norte. No es una creación vertical, sino que estos frentes están evidenciando que toda esta acumulación arenosa que tenemos aquí fue creciendo progresivamente hacia el norte. Y esta estructura que se ve aquí muy posiblemente es justamente el lóbulo de 1984, cuando su posición anterior de la sedimentación sería esta. Así que las dos técnicas nos permitieron, bueno, identificar que había una dinámica anómala y muy reciente. Claro, ya una conclusión dices, vale, primero parece que uno cae de la burra y dice, ¿cómo no va a ser hacia el norte si tengo todo el lóbulo arenoso, todo el gran aparato sedimentario desplazado hacia el norte? Su evolución tuvo que ser hacia ahí. Así que el sistema tiende a llevarse siempre el sedimento al norte. Esta, por ejemplo, esta erosión que mostraba Iñaki aquí en el flanco de la Mama 5, es cierto, ahí se ha perdido un volumen de prisma de arena muy alto. ¿Y a dónde ha ido? La dinámica nos dice al norte. Así que el problema es que mientras yo tenga disponibilidad de sedimento, puedo seguir trasladando ahí. Parece que lleva unos miles de años haciéndolo. Pero por alguna razón, si corto esa disponibilidad de sedimento, por alguna razón no tengo para reponer. Y de ahí ese descenso brutal que hay en el prisma arenoso, en el volumen de playa y especialmente aquí, en ese flanco occidental, no en el oriental, en tan marcado. Bueno, hemos sacado unos testigos de sedimentos submarinos para ver cuáles son sus propiedades, sus características. Y pues ahora solo hemos podido sacar unos superficiales, 1,20 m, 1,40 m. Y nuestra intención es sacar unos testigos más profundos para reconstruir, intentar reconstruir cuál ha sido toda la secuencia acumulativa. Y gracias a estas catas arqueológicas, ya un poquito al final, bueno, pues aprovechamos, evidentemente, hemos hecho un muestreo, ¿no? Y están ahora mismo pues, sometidas a análisis. Vamos a hacer granulometría, propiedades físicas químicas, mineralogía, y vamos a intentar obtener las dataciones por carbono 14. ¿No? Todo también por una cuestión, han mencionado tanto Elías como Iñaki, bueno, pues la presencia de esos paleosuelos, ¿vale? Por lo que hemos visto ya voy terminando, efectivamente, hay un Na transición clara entre lo que son unos sedimentos netamente continentales, que se acumularon bajo condiciones continentales, y la formación por encima, la aparición ya de un sistema de duna, playa, costera. Pero cuando se depositaron estos sedimentos, estas rayitas son en las catas en las que apareció en el registro arqueológico, bueno, este nivel de ocupación, vale, en este momento casi podíamos decir, no había el sistema dunar. En este momento de ocupación, esto no era. Podría ser una isla. Y aquí, bueno, ya lo puso Iñaki un poquito. Para que deje de ser una isla, tenemos que bajar unos 5 metros, por lo menos, el nivel del mar. Y para empezar a creerlo, porque cuando hacemos la reproducción, nos queda aquí, digo, bueno, podría empezar a pensarlo, si no me pongo ya pijotero y empiezo a decir, esta batimetría está sobre sedimentos, no es el sustrato, sedimentos, y hoy tendría que restarle posiblemente una acumulación sedimentaria que se ha producido durante la transgresión. Pero en cualquier caso, fuera o no fuera una isla, esto es un perfil realizado, el islote areoso, incluso si estuviera conectado, sería un outeiro, una posición elevada, relativamente elevada respecto a todo su alrededor, especialmente respecto a estas caídas que ya caen hacia lo que era el paleovalle fluvial de la Ría de Arosa. Es decir, siempre estuvo en una posición destacada. Y dices, bueno, ¿y qué? Pues que eso impide que ahí se acumule ningún sedimento continental importante. Todo ese sedimento que hemos visto ahí, que hemos representado la batimetría, que vamos a intentar sondear, solo puede venir de aquí a lado. No es como en otras zonas, donde puedo tener aportes fluviales, donde puedo tener muchos aportes de ladera. Aquí no, solo puede venir de ahí. Así que tendrá dos fuentes, o muy local, de unas tasas erosivas difícilmente creíbles en principio, o, sobre todo, de una elevadísima productividad biogénica, porque tiene muchísimo contenido en conchas, material biogénico. Fue una de las cosas que pudimos ver al sacar el sedimento del fondo. Bueno, y que para eso, pues que también comentó, como comentó Iñaki, dice, bueno, hace bajar los 5 metros, todavía nos movemos en un rango muy grande, estamos entre 5.000 y 7.000, aún tenemos que afinar mucho la curva del nivel del mar para el noroeste. Así que, bueno, simplemente esto es lo que nos queda por hacer todavía, mantener esas campañas de topografía de alta resolución, intentar obtener esos testigos submarinos completos. Vamos a intentar hacer, y espero que pronto, unos sondeos justamente en ese sector norte donde os comentaba Iñaki, que se prevé que está más o menos inalterado, no los que están ahora en la playa, ¿no? Seguir con todas las analíticas y dataciones y fichamos ahora para hacer un modelado del oleaje para ver, bueno, cuáles son las condiciones que pueden dar lugar a esos movimientos, incluso a la reconstrucción y averiguar qué pasó ahí antes de los años 80, a lo mejor, pues acabamos de fichar ahora mismo pues, al personal de Meteo Galicia, que lo vamos a incorporar también al proyecto. Y bueno, estos son, digamos, las tareas futuras, a ver si podemos ir quitando algunos de esos interrogantes. Y nada más, muchas gracias. Hola. Hola. Pásame o rollo de Patricia, pa que o teña diante. Bueno, boas tardes a todos. Gracias ao Consello por contar comigo tamén para falar de Guidoiro, neste caso de Guidoiro Digital. E eu son a portavoz de todo este equipo que está aquí directamente implicado. A case mitad está na mesa, outra está aquí presente na sala. Pero este é un proxecto, como vedes aquí, tamén que implica a moitos investigadores ou técnicos que estamos interesados desde fai máis ou menos tempo no que pasa no Guidoiro Areoso. Xa, bueno, vamos a... Esta presentación a poderedes encontrar dentro de pouco nos perfis digitais onde colgamos a nosas presentacións, por exemplo, en Digital CSIC. Xa sabedes e xa coñecedes moitos con estas charlas que acabamos de ver agora o que pasa neste contexto da costa. Este proxecto de Guidoiro Digital está na orixe é precisamente o proxecto que vos contou Elías, o proxecto Scopes, que nos levou a uns cuantos de nós, non a todos, a ir a coñecer máis profundamente o Areoso e a intentar ver o que pasaba aí. O que tiñamos claro, tanto pola experiencia de outros investigadores que se traballaran alí, como falando coa xente da zona, algúns que estades por aquí tamén, é que alí había, o sea, o que pasara os últimos anos fora unha actividade, unha erosión moi importante e tiña sacado nos últimos anos moita información á vista que nós, coas técnicas que explicou Elías, non íbamos a ser capaces de monitorizar, ou sea, de facer os rexistros fotogramétricos e avaliar métricamente os cambios que atopáramos na costa. E tamén sabíamos que había moita xente na zona, os que tamén estades por aquí, sobre todo a xente que vive na Illa de Arousa, que ten moito cariño polo patrimonio da zona, e tamén, no caso concreto do Areoso, que había unha gran implicación cidadá, que é o que vamos a mostrar ahora nas seguintes diapositivas. Nós estamos dentro dunha corrente na que, como investigadores, chegamos alí, basicamente, a maioría de nós no 2013, sabíamos que había moita máis xente interesada e con opinións, con investigacións previas, e este proxecto pretendíamos facer como unha especie de catalizador de todas esas informacións e tamén aproveitando o proxecto Scopes e o que iba a sacar de resultados, que aínda estamos agora nel, presentar dunha maneira áxil, aproveitando as novas tecnoloxías, todos os resultados. O que vedes aquí é como cando chegamos nós no 2013, unha das cistas, e como estaba nese momento, e na intervención que fixemos no 2015, na que eu participei, tiven a sorte de participar, como estaba, a mesma estrutura. E precisamente nun período de tempo que, como xa mostrou Elías e como estamos vendo, bueno, como vichedes hasta ahora, no 2013 ao 2015 estuvo todo super calmo. E aínda así está perdéndose patrimonio continuamente. A nós, o sea, podíamos, os proxectos de investigación en arqueoloxía ás veces teñen un cariz máis social, máis público, outras máis poden ser máis ou menos reservados, pero nós estamos dentro dunha corrente que entende a arqueoloxía como que non pode ser só investigación, senón que ten tamén que ter un cariz público. En eso recoñecimos inmediatamente, sabíamos de sobra, que na zona había unha gran implicación cidadá por intentar preservar o patrimonio local. E aí había moita información, antes de que nós chegáramos alí, e despois, e con nós tamén, de que había que tratar de preservar o patrimonio. Había iniciativas dende a administración, e, por exemplo, aquí hai varias, por exemplo, os pandulleiros, que son un dos axentes sociais máis implicados na denuncia, polo menos, e intento de conservación dos restos arqueolóxicos da área, en concreto do Areoso, están facendo iniciativas de todo tipo para intentar chamar a atención de todos nós, investigadores, público en xeral, veciños e administracións, de que podíamos facer neste sitio para intentar salvar ou recuperar a información que estaban vendo eles que se estaba a perder. Aí, por exemplo, unha cousa que... Esto, vou dicir, eu son a portavoz o traballo de análise e presentación e de Elías, sí que di que non, pero que sí. É unha das cousas que el resaltou nesta presentación, que xa el presentou na EA, na Asociación Europea de Arqueólogos deste último ano, en setembro, en Glasgow. Glasgow. Mostrou este caso tamén aos arqueólogos europeos porque é un caso moi importante e moi interesante. E unha das cousas tamén bonitas e que dá e que mostra ben claro a implicación e o importante que é o Areoso entre a xente da zona é que temos unha canción dedicada a el, que eso é, cando os poetas, pois eso é xa un punto bastante alto na apropiación e no sentimento do patrimonio, que despois de todo patrimonio é cando o facemos entre todos. Tamén é moi importante o documental que fixo Manuel sobre, que titulou Unha viaxe a Manuel Gago, perdón, que como te, que é un, que lle chamou Unha viaxe ás Illas dos Mortos, que supuxo tamén un pulo a dar a coñecer a todo o que pasaba na illa. E tamén vinculando dos aspectos, un aspecto moi importante que ten o Vidoiro Areoso como unha zona onde se acumulan moitos enterramentos na prehistoria, pero tamén con outra vinculación que ten a xente do mar en toda Galicia, evidentemente na Ría de Arousa tamén, que é a vinculación da morte ao mar e como Como din aquí na canción, está vinculada tamén aos restos dos corpos da xente que morre no mar coa propio illote. Nós vendo todo isto dun xeito que, bueno, es un pouco así, buscando as ferramentas que podíamos aproveitar que existen na rede a baixo custe, porque o proxecto de Elías tiña os custes bastante axustados, non había moitos cartos, buscamos unhas maneiras de, polo menos, transmitir esta información e tratar de que a xente participe nesta investigación. Primeiro, partimos de que as comunidades locais, xa vimos, están interesados na preservación do patrimonio do illote, preocupados polas consecuencias do cambio climático. Se vos estades na illa, falades coa xente dalí, vos contan facilmente como hai o que contaba tamén ahora Mochi, hai movimentos do illote, bueno, hai moitas historias sobre os cambios que están producíndose na costa, eles están preocupados e ademais teñen a grande ventaxa fronte aos investigadores que están permanentemente viven alí, co cal coñecen de primeira man toda a historia da zona. Por outra banda, os investigadores, cando chegamos alí, por moito que nos apaixoemos polo sitio e incluso teñamos as mesmas preocupacións que as comunidades locais, non estamos permanentemente alí. E iso para nós é unha perda de información. É interesante, desde o noso punto de vista, tratar de absorber e coñecer o que se coñece nas comunidades locais. Neste sentido, a parte do que nos contan e nos falan, as imaxes de arquivo son unha información fundamental que nos sirve a nós coas tecnoloxías que estábamos a experimentar no proxecto, en concreto coa fotogrametría. Estábamos buscando como facer para intentar, en base a esas imaxes de arquivo, monitorizar os cambios nos elementos arqueolóxicos e incluso tamén na propia erosión da costa. Que era, ou cales son os nosos obxectivos? Porque aínda que o proxecto de Elías finalizou, nós seguimos traballando en eso de maneira máis ou menos pasional. Pois o que buscamos é, primeiro, crear unha base de datos con toda esta información, porque que sabemos que había de todo o entorno, a partir da recolección de imaxes persoais, analizar a longo plazo a erosión do illote, e incluso, pois eso, tanto dos xacementos en sí como do propio illote, chamar a atención sobre o problema da erosión, porque sabemos que se non hai accións reivindicativas ou se non hai alguén que fale desto, é como se non pasara. E tamén intentar, a través de todas estas ferramentas, buscar un xeito de integrar os intereses, ideas e perspectivas da cidadanía, dos habitantes, da xente da Illa de Arousa, sobre todo, e do Areoso, que participaran de algunha maneira nas nosas investigacións. Un aspecto moi importante que para nós ten un resultado especialmente interesante é o obxectivo ou a idea de crear modelos 3D a partir das imaxes de arquivo, o sea, de a xente que pasou por o Areoso antes de chegar nós e que viu como cambiou o illote. A partir desas imaxes nós podíamos crear información métrica co cal comparar o estado do xacemento nun momento e noutro. E ese era un obxectivo importante desta parte de Guidoiro Digital. Así, cando empezamos a plantexar, falando entre nós de como poderíamos cumplir todos estos obxectivos, fixemos un chamamento para obter imaxes de coleccións privadas, sobre todo previas ao 2013, porque tiñamos identificado que houbera cambios moi fortes, sobre todo nos últimos 5 ou 10 anos. Tamén con esta iniciativa, que es, vai, eso, que está basicamente artellada en torno ao formulario polo cal pedimos que a xente nos comparta con nos súas imaxes, incluso se podemos nos a nosa vez compartilas polas redes sociais de distinta maneira. Temos un formulario que aínda podemos recibir imaxes, se vos tedes imaxes de Guidoiro. A rede social, sobre todo o Facebook, o empregamos para ir dando noticias de como van evolucionando as novas sobre o illote ou as novas sobre investigación e tamén estos sitios na web na que vamos expoñendo as novas, a información básica do illote, etcétera. E con estas iniciativas ou actividades o que pretendemos é tamén dar resposta a algo que creemos que pasa e que pasaba, que era que a xente da zona quería saber que se estaba facendo o illote, se que estaba totalmente abandonado ou alguén estaba facendo algo, nos contar o que estábamos facendo nós e tamén intentar aportar no debate de co que estamos vendo aquí neste seminario, que se podía facer alí. E tratando tamén de coas preguntas e coas respostas que hai desde a cidadanía, intentar compartir resultados de investigación. Vos animo a visitalas, estas webs, e sobre todo temos máis información aquí no que, bueno, veredes a presentación, pero tedes aquí fotos xeolocalizadas, aquí novas, información en xeral, e aquí estamos, antes de fin de ano, prometo que xa era un repositorio dos modelos 3D que fomos creando ao longo destos tempos, destos anos. Opa, perdón. Un dos resultados máis importantes que temos obtido hasta ahora é que levamos recopiladas 677 imaxes. Tedes aquí as datas do momento o que corresponde á imaxen que investigadores que pasaron por alí, veciños que visitaron o illote, veraneantes que foron ao illote e viron a nosa iniciativa e nos pasaron as fotos. Isto é un resume das datas de obtención de cada imaxe e que nos mostran como incluso desde os anos 90, que son sobre todo as imaxes que aportou das excavacións de Manolo Rey, desde esa época, aínda que hai zonas con intervalos, temos un rexistro bastante coherente ou continuo do que pasou no illote. E así, por exemplo, podedes ver que deste monumento hai un 26% das imaxes que se corresponden con este monumento, a cámara megalítica. Hai un 39% tamén do monumento 5 que é especialmente interesante porque este actualmente está destruído. Algún outro monumento que destaca menos ou menos chamativos, evidentemente, están menos rexistrados, tamén foi rexistrado a partir destas imaxes recuperadas a través do chamamento que fixemos en Guidoiro Digital. Aquí podedes ver unhas imaxes dos anos 90 que xa vos mostrou Iñaki, creo que foi. Unha polo menos, sí. Que era onde está localizado o monumento 3, que vedes aquí, como xa vos dixo Iñaki, a localización que estaba debaixo da area da playa. E como nos anos que estuvemos encontrando información, como esta se foi descubrindo. Algo parecido pasa no Monumento 4, desde que se empezou a localizar esta imaxe de 2005, cando se colocou o muro protector, como explicou Iñaki, está máis ou menos un dos que máis chama a atención. Aquí, esta marca, vexades como cambiou o nivel da area que está marcando esta zona de por aquí, a base do muro de protección. E o monumento 5, que para nós o caso máis salientable, case foi o motivo para preocuparnos e meternos nesta iniciativa de Guidoiro Digital, de intentar recuperar imaxes deste xacemento que cando chegamos nós estaba destruído. Que aquí vedes, como xa vichedes, a de 2007, 2011, que se veía incluso en distintos momentos do ano ou incluso nunha semana cambia moito como está depositada a area e se pode ver de distinta maneira o xacemento, hasta o 2013 na que xa vimos que estaba destruído. O gran valor que ten, que creemos incluso cando presentamos en Galicia, en España ou a nivel internacional o proxecto, o gran valor que ten Guidoiro Digital e que vos animamos a que se tedes información sigades aportando para seguir reconstruindo, é que nos permite crear, a partir desas imaxes de visitantes, imaxes de arquivo, reconstruir información 3D en base á fotogrametría, como explicou Elías. Podemos, traballando nas fotos, é máis traballoso que si o facemos co método que hai que seguir. a serie de fotos, tomando medidas, etc. Pero aínda que non se siga o proceso exacto, podemos chegar a reconstruir información e así comparar cuantitativamente como evoluciona o xacemento. Este é, por exemplo, o caso do monumento 5, do que ahora está destruído, en que gracias ás fotos que tiñamos, sobre todo as que, bueno, recuperamos de investigadores ou incluso das de Iñaki, puidemos reconstruir en 3D o monumento 5 que xa está destruído. Eso non, claro, non é o mismo un digital que un real, pero polo menos nos queda algo. Este tipo de iniciativas é especialmente interesante cando ademais podemos aplicar medidas aos modelos 3D, como neste caso que temos aquí unha escala métrica, un xalón, que nos permite escalar este modelo e polo menos temos información 3D de como estaba fai no 2011. Este tipo de iniciativas ahora son máis habituais. Nós cando empezamos non eran, había algún proxecto puntual de algún investigador, pero ahora, por exemplo, co que está pasando no Oriente, en Siria, coas destruccións masivas de xacementos arqueolóxicos que están levando a cabo os terroristas, tamén hai varias iniciativas que buscan recuperar a forma 3D destruída a partir das imaxes dos turistas, en este caso. Que se vos interesa, despois vos podemos pasar algunha referencia do que xa falamos tamén no noso blog. E outra das consecuencias deste proxecto de Guidoiro Digital é que nos permite ir dende o local hasta o global. Isto é como unha especie de reconto tamén que fixo sobre todo Elías, de, por exemplo, quen está participando, quen se implica nesta recollida de imaxes. Aquí tedes un mapa onde están ordeados de onde son, o sea, a residencia do autor das imaxes que nos están cedendo. E vedes isto que na zona aquí de Arousa, pois bueno, nos falta aínda buscar algún xeito para recuperar información desa zona. Pero moitas veces pasa tamén que a xente que pode estar interesada en Arousa, por exemplo, na ría de Arousa, pois vive en outras zonas, que é moi típico en Galicia que temos que ir a traballar donde podemos. Tamén para nós é interesante o impacto que tuvo o proxecto, esta iniciativa de Guidoiro Digital na prensa, que tamén foi bastante importante o apoio do incipit e do servicio do CSIC de prensa, perdón, que fixo que este proxecto Guidoiro Digital estivera na prensa e tamén así lograr que algunha desa xente viñera ata nós. Acadamos así bastante tamén impacto na zona, bueno, en Galicia en xeral. Tamén creemos que é interesante ver de onde nos visita a xente que visita a web de Guidoiro Digital. Basicamente son europeos, sobre todo de España, seguramente pois máis aí de Galicia que de outra zona, pero unha cousa que é interesante é que incluso chegamos a contactar con xente de Filipinas, que este é un caso que coñece máis Elías en detalle, que hai un señor, un mozo que está vivindo alí, unha filipina, pero coñeceu gracias a internet que estaba este proxecto aquí, incluso nos chegou a pasar algunha imaxe, non creo, ou non? No, non, nos fal... No, creo que eso fue. Nos comentou desde Filipinas, o sea que sendo un illote tan pequeno, un caso tan concreto como é o Areoso, é interesante este tipo de accións porque lle damos tamén unha escala global, un impacto global. E para rematar, unha cousa que tomamos así como conclusións, e máis ou menos traemos así para debatir, sí que son debatibles e sí que son interesantes, é que temos ben claro que as comunidades locais son as primeiras interesadas no patrimonio e nos cambios, e incluso nos efectos do cambio climático. Nós somos investigadores que tamén estamos interesados, pero eles son os que fan o patrimonio o que é realmente. Por eso é necesario que dende a investigación en proxectos arqueolóxicos procuremos vías para integrar e para dar resposta ao que a xente da zona precisa, pregunta e propón tamén. Nese sentido, este blog, as páxinas onde colgamos o repositorio de imaxes, incluso cando teñamos a páxina onde vamos a colgar os modelos 3D, pretenden ser unha vía de diálogo con a xente da zona e con outros investigadores ou interesados en este fenómeno da erosión costeira e no caso do Guidoiro. Creemos que é especialmente interesante de Guidoiro Digital o que podemos reconstruir a partir das imaxes de arquivo. Por exemplo, este vai a ser despois cando acabe, vamos a ir abrindo. É que creemos tamén que é especialmente interesante porque como un caso tan local e concreto pode chegar a ter interés a nivel rexional, quizáis a axudar a que outros casos, como mostrou Elías, de erosión na costa, que están sacando a luz restos arqueolóxicos en outras zonas de Galicia, de España e a nivel mundial, poida nós, desde nosa pequena iniciativa, podamos ter algo que decir e algo que aportar. E con esto só vos quero ensinar. Esto é un exemplo do que vades a A ver si... Vamos. Non quero. Bueno, vos animo a visitar, si mirades o blog de Guidoiro Digital que está aquí, podedes ver este enlace no que vos quería enseñar unha das pezas, a peza que nos chamou máis a atención das recuperadas nestas últimas datas, que podedes ver en 3D, e se vos tedes algunha idea de que tipo de peza é, como podería ser, pois nos encantados, nos respondedes polo blog, que pa eso traballamos nel con moito cariño e moita paixón. E nada máis, e xa está. Bueno, agradecervos os catro que forades moi asustados o tempo. Aínda nos quedan 12 minutiños ata o descanso que está programado para as para as 6, de 6 a 6:15. Creo que a túa intervención enlaza moi ben coa seguinte mesa, que está moi centrada nos axentes locais, tanto por parte do Concello como da asociación que está loitando a favor da preservación do patrimonio. Plantexábades algunhas temas para o debate que creo que son interesantes. Se queredes preguntar algo, comentar algo antes de sair, pois temos eso, 12 minutos. No, non pode ser que quedara tan claro. Sí bueno, Felipe Criado. Sí, eu quería engadir un comentario xeral a todas as presentacións estupendas que acabades de facer. E vaya por diante que non quero levar para nada o debate a outro termo distinto. Pero creo que cómpre decir aquí unha cousa, porque as presentacións que acabamos de ver son todas elas espectaculares. Supoño que a xente que non estaba ao tanto desta investigación, desta problemática, destes traballos, os resultados que acabades de presentar lles terán parecido, pois eso, francamente espectaculares. Entón, eu aquí o que quería recordar era unha cousa. O que se ten feito, o que tedes feito vos, nun momento en que, de feito, o que existen unhas condiciones de debilidade estrutural tremendos en financiación do traballo en patrimonio, do traballo de investigación, etcétera. A pregunta aquí que xurde, que temos que traer a colación, é como se pode en un momento de tal debilidade por mor da crisis facer todo o que fixéstedes. Para min a resposta que creo que hai que visibilizar aquí é moi clariña. Ten que ver, ante todo, co feito de que dispomos de personal moi formado e de carácter innovador, con personal que está vencellado a institucións que, a pesares de todo o que estamos, o que se nos está botando enriba, aínda mantemos un certo nivel de fortaleza, pero que, sobre todo, gracias en parte, sobre todo, a formación que tedes, este personal, é dicir, todos vos, tedes un nivel de iniciativa, de capacidade individual e, ao mesmo tempo, de compromiso que permite facer un traballo que, a donde quero chegar, é mostrar que en grande medida é un traballo voluntarista. A xente creo que ten que saber aquí que O traballo que se fai en parte como condicións do traballo individual de cada un de vós en súas institucións, pero a meirande parte deste traballo está feito dun xeito voluntarista, sin financiación. Polo tanto, o que acabades de presentar é todo o que se pode facer, porque hai condicións e posibilidades para facelo. Pero, ao mesmo tempo, a tremenda debilidade de un traballo feito deste modo, porque aínda que bote man do novo paradigma participativo que temos que abrir cada vez máis, ao final do día, facer as cousas ben require planes sistemáticos para poder, por exemplo, poder artellar un proceso de monitorización do Ejidoiro Areoso ou de outros illotes como que tedes mostrado entre Elías e Moche que é posible facer. Ao final do día, ademais, sobre todo, a xente que ten que ter un traballo e ganarse un soldo con dignidade. Entón, quería traer eso a colación porque si non se recorda, por exemplo, que non o dixestedes, que o traballo de Elías está feito sobre todo con financiación europea, que o traballo de Iñaki está feito como parte do seu traballo en canto técnico da Dirección Xeral de Patrimonio, que o traballo de Moche utiliza un plan nacional que non sei que financiación ten, pero moito me temo que mínima. E podría seguir falando. Me parecía que era interesante como traer isto a colación para evitar espellismos sobre o que se fai, o que se pode facer, e que se pense, coño, que xa está todo feito en Gidoiro. Non, o que está... Felipe, abrevia, si non, non hai debate. ¿Puedo? Sí. A ver, bueno, el proyecto efectivamente de Inglaterra es financiación europea, pero el dinero del proyecto eran 12.000 libras, que son 15.000 euros, para 4 zonas de estudio en 3 países diferentes. O sea, bien. Vale. A lo que iba, y quiero enlazar con lo que comentabas y para lo que se pueda decir después. Hay, o sea, ejemplos europeos. Hay un grupo en Escocia que trabaja en esos temas desde el año 2000, si no recuerdo mal. Acaban de hacer un equipo bestial los del Museo de Londres, el Museo de Arqueología de Londres, con un montón de dinero. Y nosotros hacemos, como dices, lo que podemos con lo que tenemos. Lo que es una pena es que seamos, no voy a decir de los primeros, porque los galeses, escoceses e ingleses, ¿no?, han sido primeros, luego vinieron los franceses, con los que también colaboré y demás. Pero una de las cosas que yo quería a lo mejor proponer o debatir precisamente en estos encuentros es la necesidad, o si podemos crear una red, al menos que sea gallega, para estos temas. O sea, tenemos, creo, la experiencia, tenemos ejemplos en Escocia, Francia y tal que conocemos bien. Bueno, no sé, quizá hay que montar una red de algún... Cuando digo una red, digo como funcionan, por ejemplo, en Francia ahora mismo o como funcionan en Escocia, que están de acuerdo, trabajando al unísono, ciudadanos, voluntarios, universidades, bueno, el equivalente en Francia al CSIC, que sería el CNRS, servicios regionales de arqueología, museos. Claro, eso, o sea, requiere esfuerzo y voluntarismo por parte de todos y poner en conjunto administraciones y centros que ahora mismo no tienen demasiado contacto, ¿no? Y yo creo que es uno de los temas claves que, si no queremos perder el hilo de la investigación y, en caso concreto, del patrimonio litoral en Europa, o hacemos eso o estamos fuera. Porque ya digo, los de Londres han sido los últimos, no llevan funcionando ni 6 meses y, bueno, es que están a la cabeza ahora mismo. Tienen un montón de dinero, un montón de personal que han contratado. Hay que hacer algo nosotros si queremos hacer algo más que esto, ¿no? Bueno, estamos empezando polo final. A idea era debatir esto final da tarde. Pero bueno, non... Como saliu? Sí, non está mal. Eu, como de momento non quero continuar por aquí, se estades de acordo, sí que me interesaba preguntar polo de enlazar coa seguinte mesa, que resposta tivo Guidoiro Digital precisamente na comunidade local, non nas comunidades locais. Funciona, non funciona? Como vedes? Temos que preguntar, esa é unha parte, claro, evidentemente un proxecto no que tratamos de impactar nun área e recopilar información, o que podemos falar por ahora cos datos que temos É do quen nos mandou a información, como a diapo que estaba de onde son os autores das imaxes que recopilamos. Sabemos que fai falta saber o impacto real que tivo o proxecto, pero para eso fai falta un proxecto de investigación que o avalíe. Claro. Nos, non sei se Elías pode dicir algo máis, salvo que podamos comentar coa xente coa que nos axuda moito e coa que temos un contacto máis directo, que eles son, <laughs> o sea, son o motivo tamén para ter todos estos esforzos. Claro, o único, vou intentar falar en galego, o único índice que temos realmente é, por agora, é a resposta da prensa local. É verdade que cada vez que sai unha nova no blog ou unha iniciativa nova, un documento novo, enseguida tivemos unha chamada ou un email da xente da prensa local, do Faro de Vigo, de onte mesmo Sermos Galiza. Nese sentido, eu penso que o impacto está aí, o que non podemos posiblemente medirlo. Pero, como dice Patricia, o impacto real é a xente da ría, a xente da illa, a xente que diga como percebeu o proxecto, A ver que se pensa... nos contan despois a ver claro, porque tamén se eso... o coñecían e como lle... Claro. <laughs> Claro. Bueno, non é por presumir, simplemente na páxina de Facebook, non sei se vostedes algún, sí, manexades algunha páxina de Facebook, aparecen vos o índice de impacto que tiveron as noticias. E, bueno, a verdad que, tendo en conta que só temos 380 seguidores, ou 85 creo que tiñamos hoxe, pois hai algunhas noticias que chegan a acadar 2000 persoas, co cual non está nada mal. E 2000 persoas, ou como esta mañá simplemente lembramos que iba a haber estas xornadas, e creo recordar que en menos de 5 horas acadou 1500 persoas. Evidentemente, isto é algo moi limitado, porque sabemos o que é algo de patrimonio, de un patrimonio moi específico, que é como é Guidoiro, pero pensamos que non está nada mal, honradamente. Claro que non podemos saber é de que tipo de xente ou a que tipo de xente chegamos. Eso xa é prácticamente imposible de saber. Tiña unha pregunta a Manuel Gago. Sí, dúas, a verdad, creo que es eso. Unha é máis un dato. O dato é con respecto ao documental que antes aludías, por poñer unha referencia, é dicir, o mundo da arqueoloxía en Galicia interesa moitísimo a nivel do público xeral, eso é algo que, por exemplo, TVG aínda non entendeu ou outros medios, pero é algo que sempre funciona moitísimo. O documental este tuvo 36.000, leva hoxe creo que 36.700 visionados. Un documental en galego sin traducción. Eso significa que é moito máis que os trailers das Morga ou que é moitísimo máis, por poñer unha referencia de algo que tivo éxito, non? Ou boa parte dos videoclips dos músicos galegos dos últimos tempos, e é algo descomunal. E eso significa que hai un interés moi grande por ese illote e por todo o que rodea, non? Eso por poñer un dato, 36.600 visionados, é dicir, non hai ningún vídeo de rallies de carreiras en Galicia que teña eso, e poucos sketches de Luarch consiguen chegar a esa audiencia. Por poñer un caso, ou de gatitos, ou de cosas así. Bueno, eso en plan máis frívolo. Con respecto a esta mesa, eu quería vos preguntar un poquiño, estuvistedes facendo eso, avaliacións da erosión, etcétera, etcétera. Quería preguntarvos por tamén outro tema do que se fala moito arredor da illa, non? Que é o impacto antrópico que dicíades, é dicir, o impacto dos visitantes, digo porque despois pode ser interesante o que opinades para despois falar sobre como debería ser a illa no futuro. É dicir, cal é o papel, digamos, do impacto antrópico tanto a nivel, digamos, da pesca ou das actividades pesqueiras alí, como a nivel do turismo ou das visitas que se levan alí e que en que medida considerades que incide no patrimonio que se está alí preservando. Quen? O patrimonio. Bueno, Bueno, a ver, a verdade, esta é unha pregunta recurrente. Cada vez que eu tiven unha entrevista para a prensa ou a radio ou tal, sempre foi a mesma pregunta. Eu, sinceramente, para nós é difícil evaluar o impacto, porque nós, cando imos traballar o illote, as pegadas da xente que foi non están xa, o sea, eso é verdade. Salvo a basura. Salvo a basura, para a basura, claro. Tamén é un tema complexo porque, bueno, é o tema do mar. Entón, Para min é difícil de avaliar este tema. Pero na miña experiencia tanto en Galicia como en Francia como en Inglaterra é que en poucos casos o impacto antrópico supera, no contexto actual estou falando, supera o impacto climático. É un factor a ter en conta, como decía na diapositiva esa das tres variables da erosión. Para mí o principal sigue sendo o climático. Non podo realmente evaluar dun xeito cuantitativo material cal é o impacto. Pero cando eu vou visitar os xacementos, o que vexo é o impacto das ondas ou do vento, o que sexa. Sí que é verdade que mesmo no percurso do traballo de campo noso, joder, compactas area, compactas... O sea, cando saímos do illote cada vez, pois, quedan as pegadas, a duna pola que subes está alterada un poquiño. O impacto existe, pero na escala que estamos a ver nestes momentos, para mí é secundaria. Eu supoño que o maior impacto debe ser realmente na propia duna. Cando hai unha tormenta, eu este ano fun en marzo, moi pouco tempo despois duns temporais, e os temporais provocaron un corte prácticamente vertical na duna, na zona oeste, que digamos, mar aberto, a pesar de que é a zona máis protexida, como dicía Ramón, provocaran un corte prácticamente vertical. Eu me imagino que si de repente, si eso pasase cerca do verán ou no verán, e a duna fose de libre acceso e a xente empezase a tirarse pola duna abaixo, o que provocaría é axudaría a erosionar máis a duna. Nos xacementos, polo de agora, o que estamos vendo é non os afectan tanto, non vemos un gran impacto sobre eles. Simplemente tamén por acotar un pouquiño, estou bastante de acordo con eles, é dicir, en este caso, digamos que sobre os problemas, eu se me ciño un poquiño exactamente aos procesos morfodinámicos e demais, eu non citaría a Guidoiro Areoso como uno dos problemáticos no sentido de unha excesiva presión antrópica. E é certo que se utilizáramos o término técnico de capacidade de carga, pois bueno, o illote areoso tería unha capacidade de carga moi pequena, simplemente por superficie, evidentemente. Do mesmo xeito que tamén é moi sensible, aínda sendo un ambiente de baixa enerxía, bueno, pois, digamos, é bastante sensible. Pero, utilizando o outro término de moda, é moi resiliente, non? É dicir, é precisamente é capaz, en moitos casos, de absorber eses pequenos impactos, non? Eu, sinceramente, a maior parte dos impactos antrópicos que hai, e creo que concordo con Elías, inda que non coñezo todos os sitios nos que traballa, de que pesan moito máis, digamos, a sinal ambiental, natural, que aí donde en moitos sitios non ten que ser a mesma, hai sitios nos que traballa que pode ser unha tasa de ascenso, pode ser un cambio no réximen enerxético, que son as variables que últimamente se empezan a ponderar bastante por encima do que sería unha tasa de ascenso do nivel do mar, ou déficits sedimentarios, non? En moitos casos, as principais afeccións, digamos, antrópicas, as presións non son directas, sino que suelen ser a veces indirectas por modificaciones que se establecen no sistema natural, perturbaciones que se introducen de moi distinta magnitude. Pode ser un dragado, pode ser unha construcción ou pode ser unha simple xestión de costas. Sin botar así culpa, pero en moitos casos a propia xestión de costas implica perturbaciones moito máis graves, as fisaciones que se fan, as obras de defensa, as medidas duras que se establecen. Moitas veces dan lugar precisamente a procesos ou impactos bastante máis agresivos que o que pode ser un acceso directo. E aí, simplemente, non sei se tamén para o futuro debate, tanto aquí como estamos falando eminentemente e o peso de Areoso polo patrimonio arqueolóxico que ten, pero sirve o mesmo para o patrimonio natural. Eu estou moi en contra da restricción de acceso e a restricción de visita. Quero dicir, é moi difícil e nese sentido tedes a experiencia, Como responde, como transmite esa xente a preocupación por algo que está vendo, digamos, de unha forma moi, moi lonxana. Que ao mellor hai xente ao que lle podes falar dos problemas que está dando en Areoso e, bueno, ten a mesma sensibilidade, ao mellor ou lle importa moito máis Palmira, evidentemente. Entonces, bueno, Areoso xa é difícil chegar porque hai que ir en barco, punto. Vale. Ahora se restrinxiron algunos servicios que había de acceso en ferry, desde algunos portos. Vale, yo, o mellor como medida temporal pode ser. Evidentemente non podemos, non ten esa capacidade de carga de absorber, que sei, 500.000 personas o día, eso sería un disparate, porque non, sí que aí xa superaríamos con moito, posiblemente non sería capaz de rexeneralo. Pero a restricción absoluta de acceso e a falta de contacto directo da xente cos espacios, co patrimonio natural e cultural ou arqueolóxico, eu creo que é unha das formas, unha das principales barreiras para, digamos, vencellar ou involucrar a sociedade. Así que, bueno, restricciones sí, regulaciones sí, evidentemente, pero, bueno, con sentido e ben dimensionadas. Bueno, xa estamos fóra de tempo. David, podes esperar a... Vale. Pois imos facer un descanso de 15 minutos.